Todo preparado para disputar esta última proba do programa, proba na que se queredes participar. O primeiro paso é chamar a este número 618-388-087. E quen sabe se acabaredes tan felices e contentos como a tal hora Xose aí nese quinto chanzo, preparado para levar nese minuto final o que temos no bote 41.100 euros. Xose, veña, imos, Unha boa cifra, fermosa cifra que dá para cumplir moitos proxectos. Como sabes, basta enfrontar a 5 preguntas e por cada unha das que acertes levará 100 euros. Iso sí, se consegue acertar as 5, conseguirá o bote. E esas 5 preguntas irán sobre as 5 categorías que vas ver. Hoxe xogamos con química, xeografía, cómic, deporte e sociedade. 60 segundos por diante e 41.100 euros en xogo. Xose, preparado? Preparado, creo. Veña, pois moita sorte. Grazas. E tempo. Química. Cal é a fórmula do anhídrico carbónico? Paso. Xeografía. Como se chama o estreito que separa Córsega de Sardeña? Paso. Cómic. Como se chama a irmá de Thor? Paso. Paramos o tempo. 46 segundos que ainda nos quedan por diante. E repaso che en química anhídrico carbónico. Cal é a súa fórmula? A do anhídrico carbónico. Logo en xeografía buscamos ese estreito que separa as illas de Córsega e de Sardeña. E en cómic queremos saber como se chama a irmá de Thor. Xa sabemos 3 das 5 preguntas. A ver o que hai agora en deporte e en sociedade. Continuamos? Continuamos. Pois veña, concentración. Tempo. Deporte. En que proba do atletismo é Valerie Allman a muller con máis ouros olímpicos? Paso. Sociedade. Con que toureiro casou Concha Márquez Piquer? Paso. Paramos, que estamos pasando as todas, pero ahora xa sabemos tamén Ahora sí. as 5 preguntas. Ahora cavilemos as que podemos estar máis pretiño. Estas dúas últimas, toureiro que casou con Concha Márquez Piquer é a pregunta de sociedade. Buscamos en deporte unha disciplina do atletismo. Queremos saber que disciplina foi na que Valerie Allman foi a muller con máis ouros olímpicos. E a seguinte xa chegou a ver con química. Fórmula esa do anhídrico carbónico, tamén chamado dióxido de carbono. Veña, esta pista doucha eu. A ver se podemos sacar algunha destas 5 preguntas. Seguimos, Xose. Obrigado está, imos a ver. Pois veña, 3, 2, 1 e continuamos. Preparado. E tempo. Química. Paso. Xeografía. Paso. Cómic. Paso. Deporte. Salto de altura. Non é correcto. Sociedade. Paquirri. Non é correcto. Química, fórmula do dióxido de carbono ou anhídrico carbónico. Xeografía. Paso. Cómic. Paso. Deporte. Salto de longitude. Ai, non é correcto, sociedade. Cordobés. Toureiro non é correcto. Química. Paso. Xeografía. Paso. Cómic. Paso. Deporte. Salto, triple salto. Ai, non é correcto, sociedade. Nos bastoreiros. Ai, acabaron os nosos toureiros e acabou o noso tempo. Ata aquí. Un minuto de Xose ben intentado, iba co deporte. Estábamos cos saltos, era lanzamento de disco. A disciplina que buscábamos, o anhídrico carbónico, o dióxido de carbono, a súa fórmula é o CO2, o estreito de Bonifacio é o que separa Sardeña de Sicilia. Curro Romero era o toureiro que se casou con Concha Márquez Piquer, o grande aí, o de Camas, e ela é a irmá de Thor que buscábamos nesa categoría de cómic. Desta volta non repartimos cartiños, magua, pero ben xogado, Xose, ben intentado. A ver se no próximo programa hai máis sorte. Próximo programa no que ollo imos xogar por máis cartiños. Un total de 41.500 euros, así que non o perdades. Vémonos. Ata a festa.